Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Ora, en este caso concreto, cada vez digo, como Pedro Sánchez non sabía, etcétera. A ver, non sei se sabía ou non. O que sei, e cada vez me está confirmando máis, que foron eles os que puxeron a Sánchez, non Sánchez que os puxo a eles. É dicir que Sánchez era unha persona, digamos, fora do... desafiuzada, que botada fora do partido de malas maneiras, sin apoio, traizoada por todos os seus amigos, traizoada por eles, e ve que estos, que ele quere volver, ve que estos teñen algo de infraestructura, un ten algo de poder ou de forza en Navarra, ou sabe como funcionan as cosas, outro ten algo de forza en Valencia, e os meten e bueno, nos botamos unha man, empezamos así de cero e saliulles ben, e ora digo, che tócanos a nós, non? E despois cos pactos, o eso do PNV moi, si, de revelarse certo, obviamente, estamos falando hipotéticamente, é moi grave, claro, porque claro, eso estás dicindo que votas ao PP porque é un corrupto, despois ter ti, non para ter ti postos, de ser así, eso que estás dicindo estes informes. Entón, claro, é así, pero claro, con nada en concreto, porque non ten nada de original, non siquiera ha tenido visto fórmulas máis sofisticadas de corrupción. Non, isto non é bastante primitivo, non? E así se lle espilla. A ver, Ábalos é diputado. Ainda é diputado. É diputado. Sí. Entonces, podes leválo a cárcel, podes que sacalo para ir a votar, polo menos. Como Junqueras no seu momento, como estaban os que estaban acusados de Batasuna no seu momento, o sea, teñen que sacalos, porque tamén non tiña sentencia firme, entón, cando ten sentencia firme, sí que pode a mesa do Congreso quitar a cosa, pero de momento sigue sendo tan diputado como os demais, non? Entón, eso hai que terlo en conta, vai ser unha prisión un pouco extraña, porque poden sacalo casi continuamente para ir a votar, e ten ese dereito, esa cousa así. Claro, aí hai outra derivada, que tamén se ha apuntado onte, o caso segue no Supremo porque Ábalos é deputado e é o único deputado, o único aforado que queda. Se Ábalos deixa de ser deputado, o caso cae do Supremo á Audiencia Nacional e poderíase atrasar calquera decisión sobre o seu ingreso en prisión. Depois tamén está eso que se vai contar ou ainda que este asustado polos 24 horas. En España non hai tradición de que conten. Eu lembro que en Barrio Nuevo Vera non dixeron quen era o número 1, quen era o señor Sis, non? Nunca chegaron a dicilo, e estuveron presos e cosas por estilo, pero despois nos escándalos de corrupción que levamos de toda a democracia é raro que conte algo, que conte que diga que o xefe foi o xefe que sabía e que o sea capaz de probalo. Pero esos eran uns presos un pouco como, non sei se me entendedes o que quero dicir, eran uns presos un pouco como máis de honor, de alguna maneira, quero dicir, era unha cousa, non era unha cousa un pouco diferente. Bárcenas, por exemplo, delatou de verdade o filtrou un WhatsApp. E se inventou un papel manuscrito. Vale, pero non dixo foi este, o sea, non recordo este tipo de cosas, nin xeral, en todas as tramas, nin Filesa, nin nas do PP, nin nas que non recordo eu. Pode ser que haya algún, pero delatar así dicindo que foi el é raro. Algún pode haber, pero é raro, porque normalmente xéntese máis protegidos si cumplen as reglas. Unha obra pública, calquera obra pública non ten un precio que se poda estimar de mercado. Canto costa a Ponte de Rande? Canto costa un avión desos de caza? Pois comprouse por isto, pero quanto vale realmente? Porque no precio que cho venden xa irán infladas moitas cousas e así, porque precisamente son un monopsonio, o único que compra, non se pode saber cual é o precio. E o precio que se negocia entre ti e o comprador, non hai un mercado para saber este tipo de cousas. Como decía antes, dese tipo de sectores é onde se pode, decir, a mellor outro tipo de sectores non se pode facer tanto, porque un coche, dice, comprou unha ambulancia, comprou un coche da policía por 40.000 euros, oiga, un coche de mercado costa 20.000 euros, mais ou menos sabemos quanto costa unha cousa así, non? Ou compramos máscaras por tal precio, pues sabemos quanto costa unha máscara na farmacia, se están comprando máis cara e así. Menos na pandemia, porque na pandemia as máscaras custaban... Por eso é cando se aproveita. Claro. En cambio, claro, a obra pública ou o suministro militar non se sabe moi ben canto costa a munición, canto costa un fusil, o sea, máis a ollo, pero non hai un mercado para eles para comprarlo e vendelo todos os días. Entón, é onde se concentra todo ese tipo de cousas. E efectivamente, eu defendo a discrecionalidade. Eu son moi partidario do spoil system e os sistemas americanos de xestión. Eu coloco os meus, punto. Non, já está, pero tamén son responsable deles. Quer decir que non pode decir que non fun, que non estás ali. Porque estas normas, o que estou comprobando, cuanto máis sofisticado é a cousa, o que faz é encarecer a corrupción, non disminuíla. Tens que meter como máis xente na cousa. Pero claro, eso encarece ao final
Por desgracia, estou dicindo a mellor unha barbaridade que pode ser unha barbaridade, ao final non a eliminas, pero sí que tens que meter a máis xente e corromper a máis xente que antes. E despois darlle colocalos ben en postos onde estean tranquilos e contentos e non falen. Que nesta trama o que me chamou a atención foi que entre as cousas que se barallaba colócame a tal persona en tal posto, colócame a tal persona en outro, ao final tens que colocar un montón de personas para que te salga, porque tal persona vai estar si está en tal sitio vai estar fixa na mesa de contratación, vai estar a outros tamén de vocal, entonces de vocal nato, entonces xa te máis ou menos medio tribunal. Es que a esquerda a ver, o partido é unha corporación, o sea que non ten existencia real, non ten existencia ontolóxica, non existe nada chamado partido que non podemos tomar unha cerveza con él. Iso partamos de aí. Entonces, está en cada momento representado por personas concretas, entre elas o secretario de organización, non hai unha cosa chamada PSOE. Ese señor que pode ser secretario de organización, secretario xeral, ou que teña a asinatura como dunha empresa, pode gastar os cartos en el ou reinvertilos na empresa. Pero non é menos corrupto un que outro, Al final el PSOE non pode ser malo, porque el PSOE non ten existencia. Tendrá existencia en cada momento que tenga representación do PSOE. Entón, se non ten representación o secretario de organización, quen a ten? Non, pero o PSOE, que o gastou no PSOE, non, a mellor que non o levou por seu bolsillo, digamos, para ir a comprar na tenda esa que decían antes, non? Pero si, a mellor, renovou o edificio do tal, ou foi dopado unhas eleccións, os candidatos iban con máis cartos que os demais, entón, iso tamén é unha especie de corruptor, que pasa, como non é para min, é como te digo, un empresario dice, a mellor fai unha corrupción, a mellor non o gasta todo en si mismo, gasta, pois a mellor non comprar unha máquina nova ou un camión, pero non é menos corrupto por eso, Bueno, según o tema de ser corruptos, según o tema do Procés, son menos corruptos. Bueno, porque non é pouco día. Bueno, según o que di o goberno do tema do Procés. Que opinan en dúas enquisas os españois sobre este tipo de cuestións? As dúas falan dun porcentaxe non menor de, sobre todo, mozos que consideran aceptable un réxime autoritario. Case o 25% dos mozos considera aceptable un réxime autoritario en algún tipo de circunstancias. Un 17% do conxunto dos españois e un 25% dos mozos, segundo se desprende dunha enquisa que hoxe publica o xornal El País de 40dB, pero o panorama non é moi distinto, seremos outro de Sociométrica que publica El Español. O 45% dos menores de 35 anos percibe a Franco como un dirixente adecuado para un momento convulso. Un 36% do conxunto dos españois está a favor, segundo Sociométrica, do que supuxo Franco para España, e un 56% en contra, con empate entre os mozos. Bastos, que pasa con esta xeración de mozos? Pasa. En principio non debería ser como para min equivalente o que sea a restauración ou a restauración tardía do Teodoro Primo de Rivera, que foi a mellor 50 anos antes de nacer eu. Quer dizer que non foi unha cousa, eu non sabía nin que tuve que lelo despois de maior, non? Pero non era unha cousa que se falara cotidianamente. Pero que pasa? De Franco estamos falando todos os días, e todos os días estamos levantando, sacando a Primo de Rivera, ou sacando tal, ou sacando, o sea, que é unha cousa moi promocionada, entendo que políticamente. Pero claro, un rapaz non dice, este estaba en contra de Pedro Sánchez. Non? Se a Pedro Sánchez non lle gusta algo, o sea, é o que poden pensar, claro. Non é que digo que o fixeran, claro. Se están en contra, este é o inimigo de Pedro Sánchez. Entón, o asocian positivamente os que están en contra de Pedro Sánchez. Entón, claro, como un porcentaxe da mocedade cada vez lle gusta máis eso, e sobre todo nos medios de dereita, pues se critica que non ese tipo de cosas, e a esquerda sempre Franco debía ser o máis antiesquerdista que había no mundo. Entonces, o máis contrario que hai agora, porque a memoria dun rapaz de agora, dun rapaz de 20 anos é Pedro Sánchez, a memoria, digamos, política, porque xa leva bastante sano, entonces é o que recorda. Se non lle gusta eso, quen é o que está en contra desto? Eu asocio positivamente precisamente, pero por culpa do propio goberno que está todo día sacando o tema a relucir. E entón, eso fai como que por, digamos, contraposición, dicen, se este está en contra, pues empezan a buscar, e de feito hai un montón de foros, un montón de libros, eu veo un montón de libros publicados a favor de Franco, e como pode ser isto? Pois precisamente porque pon de moda. Sempre está reavivando o debate, e sempre está todos os días os xornais todos con cincuentenarios, con unhas follas e todo, todos esos, nós mismos falando aquí de eso,
debía ser un rato, pero están todo o día con eso, entonces é normal, se falas de eso e polarizas, ao final algún pode topar algo positivo. E claro, pero é o ruido que empezou con todo este tipo de cousas. A xente que hai agora que recorda ben o franquismo, é xente que viviu primeiro o franquismo menos duro, digamos, máis abandado. E segundo porque eran novos naqueles tempos. Claro. Antes decía Garrido que para min Franco foi 3 días sin clase, como para min Franco non pode ter unha memoria porque non teño memoria a miña viva. Eu sempre digo que vivía moi ben con Franco porque teña 3 anos. Claro, pero un rapaz de 20 anos se acorda da xuventude, non se acorda do resto, sobre todo se non era unha persona, digamos, que estuvera involucrada en temas políticos ou así, entón veía como aquelo que está, e era unha etapa relativamente próspera económicamente, entonces se acordará de eso. Seguramente para moitas persoas ten unha memoria, se preguntan efectivamente os bisavós, sería outro cousa. Despois de 4 anos morto Franco, ou, bueno, non sei, 4 ou 5, non sei, a esquerda sempre decía contra Franco se vivía mellor. Bueno, porque os anos do turismo, os anos 60, xa era outro franquismo, pero os primeiros, eses anos escuros, de frío, de posguerra, de fame, non entendo que tipo de atractivo pode alguén atopar aí. Que non quedan vivos esas persoas, ou quedan moi poucas. As que quedan agora que viven o franquismo así, viviron algo o franquismo, a época das suecas. Teñen 80 anos, 85 anos, e só poden lembrar o franquismo, digamos, máis